Entre o 2 de setembro e o 1 de outubro permanecerá aberto o prazo para optar as axudas da nova edición do Plan Social de Ence. Poden presentarse persoas xurídicas e físicas que poñan en marcha proxectos nos ámbitos territoriais de Pontevedra, Marín e Poio. Para nós, para Ence é un placer poder presentar un novo plan social. Como xa adiantou o delegado, este plan social de Ence, sabedes que é unha das iniciativas de maior envergadura que fai calquera empresa privada en España, non? Como as anteriores, esta nova edición do Plan Social está dotado con 3 millóns de euros. Está en marcha dende o ano 2016, despois do acordo acadado entre a empresa e a Xunta de Galicia. Bueno, estamos seguros, confiamos de que esta nova convocatoria será igual de exitosa que as anteriores e que poderemos seguir contribuindo a mellora da calidade dos veciños, o cuidado do entorno e tamén o crecemento económico da comarca, que son basicamente os obxectivos deste plan social. Promoción do emprendemento e innovación e a promoción do deporte de base e de élite son as categorías con maior dotación orzamentaria, ata os 700.000 euros. Algo máis de 500.000 teñen as de promoción da inclusión social e a recuperación e cuidado do entorno, mentres que a destinada á promoción da educación e cultura acada os 450.000 euros. Para a administración, xestión, comunicación e digitalización das axudas, destínanse 70.000. É moi importante que as empresas, neste caso Ence, non? que teñen unha actividade económica importante e eu diría que fundamental na nosa comarca, destinen tamén unha parte do que generan neste plan social, non? Que ao fin e ao cabo é para mellorar tamén a vida das persoas, para mellorar o territorio e para mellorar tamén o medio ambiente, non, sobre todo. Dende Ence destacan a boa acollida deste plan social. Na pasada edición beneficiáronse 306 proxectos, pero dende a súa posta en marcha xa se repartiron axudas por un valor de 12 millóns de euros, a un total de 1.117 iniciativas.